Estamos aquí en Barreiro, donde eu tuve o orgullo de poder debutar co Celta, en este caso co Celta B, e tamén co Celta Juvenil. E aquí estamos, ¿no?, nun campo pues, que para mí ten un significado moi especial, porque bueno, aparte de debutar, estuve moitos anos aquí xogando, e moitos partidos aquí, e moitas lembranzas bonitas, e a verdade é que para mí é un sitio moi, moi especial, ¿no? Aquí parei o penalti. E despois dei unha asistencia, se imagina, tamén gañei todo. Asistencia e gol. Sí, sí. O sea, que destes de volea... E ganamos, claro, que é importante, se non... Moitas ganas de que chegue o momento de estar aí no campo de novo, ainda que sea para recibir esta homenaxe, que a verdade é que para min é algo moi, moi, moi especial. Brutal. ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Hola. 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 Ponemos la foto ahí. Hola. A ver, ¿quién está grabando? Hay que celebrar la cariña. ¿Quién para ir con los chicos? Que voy a comer es un helado. Claro, qué maravilla que coma. Que sí, aparte de ser un día moi especial, non? Creo que algo que seguramente pois, vou lembrar para sempre, non? Outro día moi especial na miña vida, non? Que como dixen, bueno, antes pois, que o Celta che faga unha homenaxe pola túa trayectoria e polo que ti significas para unha entidade tan grande como o Celta, pois para min é algo moi especial. Estar outra vez cheo despois de tantos meses e de tantos sufrimentos que pasamos, tanto a nivel deportivo como a nivel social, e creo que é importante para mim intentar disfrutar o día ao máximo. Thank you.
¿Eh?